Hoxe imos saber e aprender por que o camaleón cambia de cor e como fai a súa tea a araña. Pregúntalle Pepiño a súa mestra. Mestra, mestra, eu quería saber por que o camaleón cambia de cor. Pode ser que sexa un alienígena. E respóndelle a súa mestra. A ver, home, pero polo amor de Deus, como podes pensar iso? Non, non é iso, home. Explícoche. A ver, o camaleón ten unha pel moi especial, tanto que pode cambiar de cor dependendo do lugar onde se atope. Por exemplo, pode imitar a cor dun árbole. Deste xeito, agóchase entre as polas e pasa inadvertido para os seus inimigos. El ten na súa pel varias capas, unha delas chamada dermis. En a dermis ten uns pequenos graniños chamados cromatóforos. A pel cos cubre é transparente e fai as veces dun prisma ou cristal, os que lle permiten ter uns reflexos máis ou menos irisados. Durante moito tempo pensouse que este reptil usaba esta cualidade como motivo de defensa hacia seus inimigos. Na realidade, estes cambios de cor veñen determinados pola variación dos rayos solares sobre a súa pel, así como polos estímulos nervosos como pode ser o medo, a cólera, factores todos eles que contraen ou dilatan involuntariamente os cromatóforos, originando esas variacións de cor que o fixeron tan famoso. A ver, Pepiño, quedouche claro por que o camaleón cambia de cor? Pregúntalle Adelaida a súa mestra. Mestra, mestra, como fan as arañas a súa tea? E que foron a clase de tricotar? E respóndelle a súa mestra. Ai, estes rapaces, que cabeciña tedes, Non pode ser así, Adelaida. Como van ir as clases de tricotar? Onde sacaches ti iso? Non é así, pero espera, vouche contar como fan as arañas. Mira, Adelaida, por uns buracos situados debaixo do ventre sai un líquido que endurecese o contacto do aire e fai un fío. A araña, cas súas patas, o engancha ás polas e tece unha tea na que atrapa as súas presas. Esta tea non é máis ca unha trampa para cazar os pequenos animais dos que se alimenta. A tea está formada por unha sustancia moi pegajosa. Na cal, a araña pode camiñar sen pegarse nela. Cando xa fabrica dita tea, a araña apártase e espera a que as súas presas caian nela. Ao quedar atrapadas, as víctimas intentan despegarse, pero sin éxito, polo que co seu movemento producen unhas vibracións que fan de forma dunha alarma, e a nosa amiga a araña, e cando ela bótase por riba delas e as deixa tesas. A que entendiche ben o que te dixen, Adelaida? Pois ora fíxate cando vexas unha tea de araña, cando están tecendo. Saberás como é certo que eu che conto. Así que, hasta semana que ven.